convocatoria oficial fixase tamén un plazo eh, para xustificar, eh, para que as entidades beneficiarias podan xustificar a subvención que é o 30 de novembro. A día de hoxe quedan 4 días hábiles para o 30 de novembro e as entidades aínda non saben se lles foi concedida a xuda ni se lles foi denegada co que non a poden xustificar en prazo. O sea, eh, simplemente denunciar un incumplimento de prazos e un incumplimento de prazos que está levando as asociacións a pensarse que hai algo máis detrás desta convocatoria de subvencións. Esa convocatoria de axudas para asociacións que traballan no ámbito social, pois pues, xa salido a notificación a todas as asociacións e se vai a pagar en tempo e forma. Non vai a haber ningún problema ni van a ter ninguna dificultad para, para cobrar esas subvencións por parte do Concello de Ourense. É certo que remata o día 30, eles están notificados antes do día 30, pero eles xa levan tempo eh e comunicándose con nós porque son todos os anos os que se fan e eles saben ben como teñen que facer. Se si algunha non, non está antes do día 30 tampouco haberá ningún problema. Eh? El outro tema por el que se preocupan los populares es el Consello de Maiores. Está resultando inútil e está... A, a, ahora mismo non ten actividade. Nos creemos que eh, un, unha cale de participación importante para os maiores que ahora mismo están sufrindo quizáis a peor parte se están levando a peor parte da crisis e, polo tanto, lle pedimos que, que, que o poña en funcionamento. Na última xuntanza do Consello Municipal de Mayores, eh, o Goberno Municipal, o sea, a presidenta que presidía o Consello, en a Osecia do alcalde, pois quedamos en facer uns grupos de traballo, vale? Entonces, quedaron en que cada asociación traía unha proposta de grupos de traballo. Ninguén entrou nada, entón quedaron que o concello propoñía. O concello propuso dúas comisións de traballo, o concello se puso, notificou esas dúas propostas a cada unha das asociacións e agora toca ás as asociacións que nos digan en que grupo de traballo queren estar. Dos 20 asociacións que están, só recibimos de 10. Estamos esperando as outras 10 para poder iniciar os grupos de traballo.